en Mourinho, en Valdebebas, algunos de ellos. Muchos ojos encima, como en el Depor ahí estamos viendo muchísimas novedades. Camavinga jugando por dentro, uy, qué buena la idea de Brahim, pero bien, replegando. Parece que tiene el Deportivo, ahora se ve aquí más claramente. Ede y Novi son los centrales, ha llegado muy forzado a Bellingham, llegará de nuevo Mbappé y cada vez los minutos para él van a ser más difíciles. De hecho, seguramente gran parte de esa revolución. Todo ese balón, Nubi con Bright. Que tarde chegan os xogadores do Madrid o cambio. Hai veces que unha fichaxe entra ben, correcto, regular, tarda moito, pero él non. A verdade é que dende o primeiro momento nin que levar aquí moito tempo. Capaz de xogar e aparte de facer accións defensivas. De recuperar. E con boa edad, con Villares incluso por fora, solo para defender e lanzar aos puntas, ou pode xogar igual, pero con un Mella que che vai a desorganizar. Antes o falábamos, donde ten que ter unha disposición con balón mellor. De dúas meter unha. Bueno, sí, ia decir, adaptarse á velocidade de xogo. Sí, eu penso que estáse demostrando que para ese 4-4-2 que falamos, xa solo a presencia destes dos puntas generan situacións de dano ao rival, e bueno, cando sean equipos máis. Ollo, tamén é o que comentábamos, non? O Madrid faltan todavía 15 días, ten moitos xogadores fora, prácticamente todos. Ten que empezar a ese balón que buscaba Endrick, adiantou Runcho, despexa agora Bracha o Real Madrid, o balón que pegou